Rematou un mes de lecer. Voltamos outra vez a traballar, a facer cousas bonitas que isto é o baloncesto. A cerexa chegou, de novo. En Barcelona, en concreto, xogo o Brogan, última baixa de Juan Núñez. Moi boas, Alejandro. Cedrón, moi boas, como estás? Boas noites. Hola, moi boa noite. Moi boas noites, don David Ojea. Que tal? Boa noite, rapaces. Canto formalismo, eh? Imos ao gran. Que tal estes días? Que tal foi todo? Pois fíxense longo, non, Alex? Sí, fíxose moi longo, moita falta de baloncesto estes días, e sobre todo cando o pouco que houve foi de bastante pobre calidade, non? Entón, botouse moito a falta de baloncesto e botouse moito a falta de Brogan. O Brogan xa está adestrando desde fai días, xa chegou Atic, unha aperta para a súa familia, por suposto, e para el. Imos, se vos parece, falamos un poquinho do partido. A previa do partido no Palau. Río Brogan que visita a pista do Barça. Alex. Pois partido onde ti colles a comezo de tempada e dis, bueno, o normal é perder, a ver se podes chegar a competir, pero no contexto actual, para min, é un partido onde se pode rascar a vitoria, onde o Brogan sigue mostrando a línea ascendente que leva mostrando durante os 2 últimos meses, desde a chegada sobre todo incluso antes, desde a chegada de Casimiro, e sobre todo ves o Barça nas circunstancias que está agora mesmo. Para min é un partido onde se pode rascar a vitoria, sobre todo se faz un partido moi físico, moi longo, onde que sexa un partido longo, que este hasta o final do partido en el, facendo difícil, pois para min é un partido onde se pode gañar e onde podes facer a terceira consecutiva contra o Barça, por eso, porque o Barça está na situación onde está, aínda así, é o Barça, que aquel xogador do Barça na que van con unha rotación corta sería titular no Brogan seguramente, sería un xogador importante no Brogan, co cal hai que respetalos, pero eu vexo opcións de vitorias claras. Pois, José, Alex hoxe está moi comedido, non está tan eufórico, porque xa teño escoitado con máis optimismo, e dentro por dentro ve o partido moi doado. No. Nada, pues xa sabes que se non pincho un pouco non son eu. Aí. Sí, pois eso, é un partido pois ao que hai que darlle continuidade pois a ese breo que levamos vendo pois recientemente, un partido no que non hai que perder a cara dele, hai que estar todo o rato ben concentrado porque o que hai que mostrarlle ao Barça son as dúbidas, non? Está nunha situación un pouco delicada, a ver como están xogando agora, non, Alex, me parece? A ver como lleva aí no partido de hoxe e en función de eso supoño que tamén lles afectará un pouquiño o partido do domingo. Eu penso que hai que pues, seguir facendo o que estamos facendo, ser duros, facer as cousas ben, os rapaces mostran que teñen moita confianza porque a que lles dá Luis Casimiro, con eso hai que ir a Barcelona a repetir o do ano pasado e que o gocemos todos, claro. E se vos parece, falamos un segundo dos nosos veciños. Un partido que se amosa trascendental, non? Contra Lleida. Sí, a verdad que é un partido vital para o Coruña que se perde contra Lleida queda moi tocada a nivel clasificatorio. Ao final, Coruña é un pouco o calendario que ten a priori non é malo para eles, reciben casi todos os da parte de abaixo na casa, o cal poden tirar para arriba, pero teñen que pegar un cambio de 180 grados, non? Porque agora mesmo as sensacións que hai na capital herculina son bastante malas, pero bueno, reforzáronse, parece que ao fin van ter un novo 5 que a verdade o necesitan como comer, e a ver se poden ir para arriba e o Galla consigan a salvación que o que queremos todos os galegos. O 5 xa está. Carlin Sinings está firmado a falta simplemente do pasaporte, digamos, para poder estar na Liga CB, nada máis que eso. É un pivoletón de 2-0-10 que fixe unha temporada bastante boa. 27 anos, 13,7 puntos, 5,9 rebotes, unha asistencia
e na Liga Italiana. É unha boa axuda, digamos, para o equipo, non? Si se adapta o equipo, o club. Bueno, os números son. Entón, pois, eu penso que este último que dixeche, José, é importante, non? Esa adaptación, como encaixa. Se non me equivoco, vendo o Pistoia que vai con 4 victorias en Italia, non sei moito máis que as estadísticas que citabas. Pero sí é certo, como di Alex, a situación de Coruña para min non é nada doada, o que toca facer é unha machada nesta volta, non hai moito marxe de maniobra, vai a loitar na casa, que iso é importante, pero vai non facer con equipos con moita necesidade. Xa sabemos que iso convirtese tamén nunha cousa bastante complexa. Penso que ten a fortuna de recibir pronto a Lleida, porque Lleida tamén se reforzou. Sí. Penso que cun base cunha moi boa capacidade de anotación, non? Que ven con moi bons números de Australia. Sí, aínda que, bueno, pouquiño que vin é un base bastante cativiño, bueno, a ver como encaixa, non? Nesta liga exixente, pero é o que lles faltaba, non? Un pouco máis de capacidade de anotación. Se non lembro mal, tamén me pareceu ver que non sei se tiñan outra persoa aí tamén, pero outra fichaxe pendente, pero ahora mesmo non me ven á cabeza. Pois en concreto este xogador, o que acaba de fichar Leima, justamente ese. Era o que tiñan por aí en carteira. É que agora estaba como un pouco confuso, non? Co que estabas dicindo, porque me pareceu tamén ler que por aí andaba a cousa. Bueno, pois é o momento que ten o Leima Coruña para aproveitar e para intentar polo menos remontar e meter alguén máis aí abaixo. O que allá vai a ben, porque a verdade é que desexo que continue. É que, falando un pouquiño, ten que gañar mínimo o 50% dos partidos que quedan. Ten que ganar 7 ou 8 partidos polo menos. Unha xeira que ten que empezar co Lleida e o Gallá se é así. Empezar dese xeito, porque senón non dan chegado os números, é casi imposible, a verdad. E sobre todo que non pode fallar con ninguén de abaixo, non? Porque ao final os gañar eses partidos son os que te poden permitir igual necesitar unha victoria menos ou non polo tema dos bascaverase, de que non se te vaya un deses equipos para arriba. A verdade, teñen unha situación complicada, pero bueno, a min o fichaxe este do Letón a min parece bastante aceptado, e sobre todo que rompe un pouco ca liña de fichaxes que estaba facendo, que eu penso que non era acertado. Ao final, cando apostas todo o xogador moi coñecido, pero con moi veterano, que xa sabes que os millores partidos xa non xos va a dar a ti, e que ademais tes o tema das lesións con dúbidas físicas, eu vexo que é máis fácil remontar un melón que igual non te sai non te sai ben, pero que as opcións de que te saia mellor ou que te dé un volco equipo, para min son máis grandes que de outra forma. Pois imos empezar, se vos parece, ca porre. Antes deso, Alex, parabéns, que fixeches pleno na Copa do Rei, non? Sí, un 7 de 7. Dícese pronto. Como foi a cousa, David? A min falloume Tenerife, era o único que arrisquei, porque eso de, sabes, de tirar polos clásicos, pois non me iba. A verdade que a opción de Unicaja era unha das que me prestaba, pero arrisqueime con Tenerife, que carai. Pois imos comenzar, que carambas. O sábado, comenzando tamén o mes, sábado 1 de marzo, Casa de Mon, Zaragoza, Valencia Básquet, comenzo da xornada. Empezou, ben. Pois, a ver, a teoría te di que é favorito Valencia. Non sei, tamén é unha xornada complicada de decir, porque non sabemos tampouco como veñen os equipos despois do parón da Copa das Ventás, non? Se recuperaron xente, se teñen máis lesionados, como están a nivel físico. O normal sería que gañara Valencia, entón vou tirar pola lógica que gañe Valencia, pero un partido, é unha xornada difícil de pronosticar. Sí, aparte deste parón tan longo, pois tamén hai vacacións, quizáis tamén si pode ser unha xornada de despistes, pero eu penso que o favorito tamén é Valencia, e tamén voume botar a victoria Tarouja. E unha pertiña para Dula, que non está hoxe con nós por un tema de viaxe.
Continuamos co partido que xa falamos antes. Ás 18 horas no Coliseum, Leima-Lleida. Pois eu penso que a necesidade vai apretar e vai gañar Leima na casa. Tamén, deportivamente penso que leva ventaxa de xogar na casa e sentimentalmente tamén aposto por iso. E Vitoria da Coruña. O segundo partido que xoga o Leima Coruña é o Covirán Granada, UCAM Murcia. Sí, un partido complexo. Granada na casa sai dar mellor resultado. Non sei se xa teñen a incorporación de Ndiaye para este partido ou non, que un fichaxe sorprendente, alo menos para min, pero eu vou tirar igual por Murcia, un Murcia prácticamente remodelado nunha terceira parte do roster e penso que vai tirar para diante Murcia. Sí, eu non teño dúbida, aínda que sei que en Granada, pois, dada a situación un pouco económica que non, a verdade que non podían rascar no mercado, esta cesión de Baskonia penso que lles ven ben, pero non se vai notar a mellor a corto plazo, pero penso que o teñen realmente complicado e penso que o no partido vai no gañar o Murcia neste caso. E temos para rematar esa xornada de sábado La Laguna, Tenerife, David, ya ves. Juventude Badalona. Pois Tenerife na casa ou coller para frasear a David gañar en Canarias é moi complicado. E non, e ademais é que Tenerife que está xogando moi ben. Xa se puido comprobar claramente na Copa que ao final ter dous bases vos e dous pivos vos e encima con vos tiradores rodeando eche máis fácil, non? E agora mesmo están xogando un baloncesto moi moi bon. Para min é favorito indiscutible Tenerife. A pena foi que non lles dera gasolina para chegar á final, pero bueno, eu aínda tiña esperanzas. É complicada a Copa. Nada, si eu gañar en Canarias é complicado. Así que nada, victoria do Tenerife da Laguna. A xente de Girona tamén dirá que é complicado gañar en Bilbao, pero que poden facelo. O domingo comenzamos con ese Surne Bilbao, Basque Girona. Pois outro partido igualado desde abaixo, pero para min é mellor equipo e ademais é boa xente, a min caeme mellor e prefiro que gañe Bilbao, así que vitoria de Bilbao. Pois totalmente de acordo en todo, ata en que me caen ben, así que tamén victoria bilbaína. A Girona vexo sufrir nesta, vexo dos equipos que van sufrir moito. É un partido moi bonito, tamén á mesma hora, ás 12:30, Unicaja, Baxi Manresa. Sí, un partido moi bonito, onde vexo tamén opcións de que haxe sorpresa, porque Unicaja aínda sigue en que resaca da Copa, lóxico, porque ademais a gañaron e moi merecidamente, cun xogo moi moi bon. Sen dúbida. Pero é que foi unha gozada velo xogar o baloncesto. Ademais, demostrando con plantillas longas que o día que non estaba un estaba outro, foi unha delicia pos que nos gusta o baloncesto. Pero bueno, aínda así é que sendo partido en Málaga a min a cousa dime que vai gañar Unicaja. Se fora Manresa, pois teria por Manresa, quizáis, pero sendo en Málaga vexo difícil que perda Unicaja. Pois non vai ser a aposta do desempate, porque tamén penso mesmo. Día de celebración, día de victoria, teño claro. E a tarde comeza co partido do Breo. Barça, Río Brogán, ás 5 da tarde. O máis fácil de pronosticar de todos, victoria do Brogán. Desempate difícil porque sempre victoria do Breo, así que jodido está a cosa. A ver como chegamos ao final, Alex. Na última seguro que desempatamos. Faego eu, non te preocupes. E o próximo rival do Breo, o Moraván Andorra, que xoga reforzado, por certo, na casa contra Baskonia. Pois ves, aquí é un partido onde pode haber sorpresa victoria de Andorra. Cantos quedan? Que estou un pouco despistado. Este é outro. Quedou Madrid. Veña, pois deixo o final, porque tamén penso que vai ser unha victoria na casa, o sea que na Bombonera gana Andorra. Bueno, pois coas illas por medio, David, Alex, temos o Gran Canaria, Real Madrid para pechar a xornada. Elixe, Alex. Ala, elixe, David.
Eu que perdo o Madrid o Barça sempre, pero que lle vou facer? A outra cousa é a porra. Que prefires? Veña, eu que perdo o Madrid. Vai, veña. Pois eu aposto que gaño o Madrid. Veña, Gaña, ya así está. desempatamos. Desempatado. Que saiba todo o mundo que está aquí o xogo. Bueno, non imos desvelar moitos detalles, pero hai cousas para finales do mes de marzo moi chulillas, moi boas, na nosa cidade, cas peñas por medio. Imos deixalo aí, igual que a vez anterior que dixemos que continuará, o tema continuará. Tamén, se vos parece, co vosso permiso, comentar que o próximo martes volvemos a cuadrilla de o noso básquet, volvemos a funcionar aí de novo. Bueno, non é para faremos O de que non é para tanto, decímoslos nós os que vemos o programa. Para nós é moi importante, José, así que os nosos parabéns. A verdade que é unha alicia que voltes co proxecto, que voltedes todos, é un placer escoitarvos. Adiantar algo que dun modo directo ataña a Lugo, Breogán, o día 14 venres faremos unha previa, creo que bastante bonitiña, dos dos partidos, dos dos derbis, do Aicargo Ourense, Monbús Obradoiro, que xógase o sábado, e o domingo do Leima Breogán. Faremos unha previa, creo que boa, e ao millor algunha sorpresiña no propio domingo desde o Coliseo. Pero eso deixámoslo aí polo de agora, para máis adiante. E gracias por vos apoio, ni máis ni menos. Nada, como sempre, grazas a ti por darnos este espacio para poder laretar do que máis nos gusta, que o baloncesto, sobre todo o Breogán. E sumo máis felicitacións de David de que volvades o proxecto do noso básquet, porque a xente que nos gusta o baloncesto e a xente que nos gusta sobre todo o baloncesto galego é un imprescindible, convertirse nun imprescindible para nós de todas as semanas ter un programa onde se fale do que nos gusta, así que parabéns e gracias. Pois que teñas moi boa noitiña os dous e que a ver se sorte o domingo ven pa Lugo a novena, non estaría mal. Virá. Moi boa noitiña, unha aperta grande pos dous. Boas noites, forza Breo. Forza Breo.